Carlos Martín Guisasola, Gabriel Castiñeiras, Mario cancela para o extremo donde aparece Diego Vega. Agora a intervención de Lois para evitar un Lois que fixo un auténtico golazo de portería a portería. Hai uns minutos. Que sacouse un lanzamento tremendo. Agora o golpe que se leva Rubén Gómez, hai golpe franco a prol dos visitantes. Move xa Chapela. Aí vemos a San Andrés xogando aí entre 1 e 2. Esa penetración de Carlos Ferreira, nova parada de Antonio Mato. A contra agora do Calvo Siria. Esa acción deixan seguir os colexiados. O lanzamento de David vaise fora e agora castigan a acción con 2 minutos. Ben feito por parte dos colexiados. Chegou o balón a David que lanzou, foi fora e detiveron o partido colexiado para mostrar esa exclusión por ese empurrón sobre Mario. Nova anterior parada de Antonio, que a verdade que leva unhas cuantas intervencións, se saiu moi enchufado ao partido Antonio. Vemos que Chapela retira ao porteiro para xogar con 6 en ataque. Sae Pablo Casal, ex xogador do Calvo Siria, fai moitos anos. Aí vemos o balón para Rubén Gómez, que parada de Antonio. Agora o lanzamento de Antonio, que golazo. Parecía que iba a chegar Lois, pero finalmente non chegou. Creo que incluso chegou a tocar un pouquiño, pero non puido deter ese lanzamento de Antonio. Poñemos outra vez o máis 4 no marcador. Move xa o conxunto visitante. Rubén Figueiredo con San Andrés. Ese 1 contra 1, ben fíxose forte. Aí golpe para gol. Agora o lanzamento de David a porta Valera. Gol de David. 5 arriba, Calvo Siria. Parece que se escapa o conxunto Carballés, Pablo. Sí, ahora novo gol a portería Valera. Non fixeron ben o cambio, chegou tarde. A verdade que David foi un dos para ele sinxelo ese lanzamento a portería Valera. Aí vemos xa atacando Chapela. E agora sinalan falta de Rubén Gómez nesa pugna con David García Pichel. Vin que era David, non sabía o que pasara, pero os colexiados din que empurrou Rubén a David, daí a falta en ataque. A ver como aproveita esta superioridade agora. Xa recupera o home excluído Chapela, que vean agora David xogando co pivote. O gol de Carlos Martín Guisasola. Máxima ventaxa. Sí, máxima vantaxe, como ben dicía Pablo. 6 arriba para Calvo Siria. Move xa Carlos Ferreira, tratando de abrir ocos na defensa, tratando de facer bascular. O equipo Carballés, que está de momento a un gran nivel, sobre todo, bueno, tanto defensivo como ofensivo, Pablo, no que vai de partido. Sí, nova recuperación. Agora precipitouse Gabriel un pouquiño. Non estaba moi ben posicionado para pasar, de aí que non dera forza suficiente. É bo repliegue de Roivas, que cortou ese balón, pero bueno, xa levamos bastantes recuperacións de balón. Estamos tendo unha intensidade moi alta en defensa, que nos fai recuperar balóns e que Antonio tamén pare. Agora vaise arriba o lanzamento de Figueiredo. Move David García Pichel para Julián con Gabriel, de novo David movendo moi rápido, circulando moi rápido, lanzamento arriba. No, entrou, parecía que se iba arriba ese lanzamento. Tocou na Lois, pero acabou entrando o balón.
17-10, estamos pegando ahora un parcial importante antes do descanso que nos vai dar moito ánimo. Moi xa o Chapela. Agora hai pé, xoga xa rápido o Calvo Xiria tratando de correr esas accións que tanto lle gustan ao conxunto carballés. Mario que se penetra, hai golpe franco, sinalan os colexiados. Sacará o Calvo Xiria. Reanuda o xogo xa no Vila de Noia. Mario para Chimpo, con Gabriel de novo para Mario con Chimpo que amaga co pase ao pivote, agora aparece Diego, pero Mario, agora o lanzamento de Gabriel, 18-10, segue ampliando a súa vantaxe. Bo amago de pase de Gabriel ao pivote, enganou a defensa, e no último paso sacou ese lanzamento para poder anotar. E poñero 18-10 no marcador. Sí, bueno, parece que se rompe un poquinho o partido, agora xa antes do descanso. Queda moito tempo, pero a verdade é que o partido pinta moi ben para o Calvo Xiria. Sí, bueno, queda moito, pero sí que está a verdade que por sensacións estamos moi ben, en defensa sobre todo, que está permitindo pois recuperar balóns, correr como nos gusta. Antonio tamén está parando, e dai esa ventaxe, porque en ataque estamos aproveitando esos contraataques. Agora hai golpe franco, non sei se puido haber algo máis, porque bueno, a acción era moi clara de gol para Roibal, se non me equivoco. E agora é o gol de Francisco Camiño. Verdad que están facendo moito esa xogada, é unha das xogadas que máis perigo ten do Chapela, ese 2-2, tanto de Pablo Casar como Figueiredo. Ahora foi con Pablo Vidal, anteriormente foi con Rubén Gómez, que lle está dando moitos goles e moitas situacións claras de lanzamento. Bueno, pues restan 25 segundos. Está Adrián Dubra co cartón do tempo morto na man, non sabemos se vai a argallar unha última xogada. Perda agora do Calvo Xiria. Agora sí. E agora sí que o castigo é moi claro. Xa antes foi un aviso, esta foi moi, aunque non pasara nada de antes, esta era clara. Quedan 12 segundos. A verdad que 12 segundos a ver que Gabriel precipitouse un pouco aí. Sí. Temos o balón da David Figueiredo, o lanzamento de David e foise fora. Agora de novo. E final desta primeira metade. 18-11, o marcador fala por si solo. Gran primeira metade, grandes primeiros 30 minutos do Calvo Xiria, Pablo. A verdade é que a un gran nivel tanto ofensivo como defensivo. Sí, máis defensivo que ofensivo, xa que ofensivamente a verdade que non tuvemos moitos ataques, foron moito de segundas oleadas ou incluso de primeiras, esta recuperación por ese gran traballo defensivo. Sí que Chapela non está saindo tanto ao choque no que é os lanzamentos, tanto Chimpo como David deixaronlle chegar aí ten un bo lanzamento, e non puido facer nada tanto a defensa como a portería de Chapela. Chapela basou o seu xogo pois nos uns contra uns de Figueiredo, como xa sabíamos, en ese 2-2 co pivote, tanto con Rubén como con Pablo Vidal, que ao principio accións que nos fixeron moito dano, e a verdade que despois un pouco pudemos controlar ese xogo co pivote. Xa sabíamos que era unha das súas armas máis fortes,
E a verdad que controlando eso e correndo contra a como nos gusta, pois vámonos con un máis 7. Bueno, pois como di Pablo, 18-11 a prol do Calvo Xiria. Volvemos nuns minutos. Repetimos, 5, 5, 4, 6, 5, 7. Vamos a repetir el número agraciado. 55, 46, 57. 5, 5, 4, 6, 5, 7. 5, 7 a 1. 5, 7 a 2. 5, 7 a 2 media. Volvemos a repetir el número terminado en 6, 5, 7. 6, 5, 7. 6, 5, 7 a 1. 6, 5, 7 a 2. Hoy volvemos a sortear. Vamos a ver, sale el número. Vale, el número agraciado rematado en 6, 4, 6, 5, 5, 4, 6, 4, 6. 6, 4, 6, 5, 5, 4, 6, 4, 6. Apareceu agora o agraciado, lévase esa botella de vino que pasa a pista que queda. Y ahora vamos a sortear una chaqueta, las escuelas de Palomar Siria. El encargado de sacar esa papeleta será Manuel. O número agraciado é o rematado en 672. 672. 5, 5, 4, 6, 7, 2. 672, apareceu, pasa por pista, no lo boa.
Hola, moi boas de novo, xa estamos de volta aquí no Vila de Noia para presenciar a segunda metade deste encontro entre o Calvo Xiria e o Rodosa Balomán Chapela. O marcador lo da volta de vestiarios é de 18-11 a prol dos carballeses.
Bueno, Pablo, que podemos esperar esta segunda metade? Pois máis do mismo que vimos na primeira. O xogo do Chapela seguro que se vai basar en ese xogo pivote, se un contra un de Figueirido. E se o temos controlado, pois seguramente recuperemos balón, sigamos correndo, podremos finiquitar o partido. Sí, son 7 goles, pero bueno, en 30 minutos pode pasar de todo. Temos que sair enchufados, non salir relaxados, manter esa diferencia polo menos, ou se non ampliala para chegar tranquilos ao final do partido. Bueno, pois xa ataca o conxunto visitante, xa é o Chapela, que seguro que tratará de mostrar unha reacción. Agora perda, Antonio mata un longo para Diego Vega, que vean agora Rubén Figueirido. O repliegue de Rubén. Moi ben ese repliegue. Quizás algo arriesgado por Antón, sí que iba solo Diego, pero estamos en inferioridade. Recuperamos o balón, ese corte de mano a pivote fixo que recuperemos o balón. Que vemos que bo balón agora era Carlos Fernández, que metía para Pablo Vidal, pero o balón estrelouse na madeira e atacará sen porteiro o Calvo Siria. Boa asistencia aí de... Bueno, asistencia non, que non foi gol, pero bo pase de Carlos, que boa recepción de Pablo Vidal, que quiso lanzar por debaixo das pernas de Antonio, pero con demasiada forza, xa que o balón despois foi no langueiro e para fora. Bueno, e xa ataca o Calvo Siria, como decimos, con portería vacía logo desa exclusión. E agora sinala o gol agora. Sí, gol de Fran Camiño dende campo propio. A cuestión é que si o pé foi de David no zona central, o balón deixou no lateral, que foi onde lanzaron e anotaron. Eu creo que non se sacou onde foi a infracción de David. A nós non nos dera tempo a facer o cambio, de aí que estuvera a portería baleira. Move Diego Antelo, xa recupera o home excluído Calvo Siria. A Diego Antelo movendo con David García Pichel para Manu, abre o extremo, non encontra o Diego Vega, volve o balón a outro lado, parece Diego Antelo, Diego para Jorge Bouzas. Jorge que amaga con lanzamento, xoga con Manu. Aviso de pasivo para os carballeses, aí vemos a David, buscaba ese pase co pivote, non atopou Oco, recupera Chapela. Un poquinho atascados neste último ataque. Buscamos ese pase a pivote que estaba moi ben defendido. Recuperación de Chapela para poder acercarse un poquinho máis. Xoga Carlos Fernández con Pablo Vidal, Fran Camiño que desdobra. Ahora é Rubén Figueirido. Rubén que xoga con Pablo Vidal. Rubén Figueirido de novo para Carlos Ferreira, piques de perder aí Carlos Fernández. Aviso de pasivo. Hai aviso de pasivo. Rubén Figueirido, lanzamento a madeira, recupera o Calvo Siria, quedan aí trastabillados Rubén Figueirido e Carlos Martín Guisasola. Xoga Diego Antelo e agora pon pausa o Calvo Siria, entra Carlos Varela. Quizás o mellor tiñamos que aproveitar un pouco a defensa de Pablo Vidal nese segundo. Non é un xogador bo defensivamente, costa de desplazarse. O mellor tiñamos que facer un poquinho un desaclarado para poder atacalo nun contra un, xa que, repito, non é un bo defensor. Por aí golpe franco. Manu Méndez movendo rápido para David García Pichel, Diego Antelo para Diego Vega. Moi ben esa circulación, moi ben a continuidade. Encontrou portería. Moi boa xogada, moi boa cruces e moi boa continuidade. Chegou claro a Diego, que non puido anotar, unha pena, pero moi ben xogado neste ataque por parte do Calvo Siria. Un Calvo Siria que non anotou nos 4 minutos case medio que van desta segunda metade. Sí, vamos por así dicindo perdendo 1-0. Nova recuperación.
a piques de cometer. Sí, falta chega. en ataque. A verdad que Pasa que Fran Camiño non se tirou. foi primeiro a chocar e depois douse conta que puido haber gritou, pero non lle aí en ese momento non lle iban pitar. E despois perda de Carlos Varela. Que ven agora Fran Camiño nesa finta sobre Carlos Varela, pero estuvo moi ben Jorge Bouzas nesa Sí. axuda. Claro, a finta foi fora en 9 metros, en esa distancia sempre vas ter unha axuda, se hai esa saída, seguramente o teu compañeiro do lado chegue para facerche esa axuda. Move Chapela. Balón de Figueiredo para Roivas. 7 metros. Non está moi convencido o capitán. Aí sí que hai un desplazamento, non estaba moi aberto, pero bueno, dudoso. O lanzamento, que paradón agora de Antonio. O resete que será para Chapela. Segundo penalti, non? Si, é o segundo que Primeiro foi a Figueiredo, a Rubén. Este é o segundo que detén no partido, leva 0-2 Chapela. Seguimos con ese 1-0 nesta segunda mitade. Sí, a verdad que segunda metade poucos goles. Agora aparece Pablo Vidal na zona dos 6 metros para facer o segundo gol de Chapela desta segunda metade, poñer o 18-13. Necesitamos un gol para que non quite ese inicio que non estamos tan acertado, que Chapela non cortar ese pouco esas posibilidades de acercarse un pouquiño máis, sobre todo para coller boa sensación nesta segunda parte. Agora vaiselle a Carlos Varela. A verdad que, bueno, está un pouquiño precipitado Calvo Xiria, Sí, quizás o neses mellor lanzamentos. non, desde aquí non parecía mellor con un ángulo suficiente, pero bueno, estamos tendo un pouquiño de ser un pouquiño espesos en ataque. Agora sí que recupera Antonio. David García Pichel. Xoga para Jorge Bouzas, o paso pivote, aparece Lois. Gran intervención de Lois ante Carlos Martín Guisa sola. Agora a contra, non ponlle pausa a Chapela. Menos mal que Pablo Vidal menos mal que Pablo Vidal non viu a Miguel Roivas aí nesa situación tan sinxela que tiñan 6 metros. Despois volviu esa parada de Antonio e agora por fin chegou o gol, o lanzado gol. 7 minutos 45. Sí, importante gol, bo xogo sin balón de Manu, que moi ben o fai, foi ben visto, creo que foi por Diego Antelo. Vamos a ver se roubo de Jorge e non. Estaba hai tempo que non llevemos a Jorge unha desas. Xa conocen, ainda así, algunha fai, pero xa é moi conocido. Que ven Antonio. Un pouco precipitado aí Pablo Vidal. Que ven esa circulación a Madeira. Pois non está preciso o Calvo Xiria en ataque. No, 8 minutos e medio, era unha boa acción. Chegolle con bo ángulo a Diego Vega, pero bueno, un gol no que vai de segunda metade. Este sí que era un lanzamento bastante claro. Sí, pero bueno, bateu na Madeira, no pau. E agora, que sinalan os colexiados? Van a falar. Sí, aí agarráronse entre os dous. Sí, ao entre final, Fran e Carlos. Carlos Varela. Pero nada fora do No. normal, que ven o roubo agora de xoga xa Antonio. Apoio o balón aí a Pablo Vidal. Sí. Esa David García Pichel xogando con Jorge. Que ben Jorge. Está a ter unha gran importancia Jorge aí
no lateral, a verdade que está a dar solucións. Que Dubra, para non facer o cambio, perder velocidade, decide xogar con Jorge nesa segunda oleada de lateral. Un xogador que está acostumado a salir tamén por fora nas xogadas de ataque, ten recursos aí, agora con espacios ten esa zancada tan amplia que superou a defensa e puido anotar. De novo roubo, agora Jorge xoga con Antonio, escapa se o balón a Antonio. E o gol relativamente sinxelo de Fran Camiño. Lamentas Antonio, pide disculpas, pero a verdade que non ten nada que pedir disculpas a Antonio despois do partidazo que está a facer. Sí, a ver, pide disculpas, ao final é un erro pois que fastidia ter. Lógicamente nadie lle vai a decir nada, pero bueno, xa de por sí xa sale esa reacción de pedir perdón despois de unha pena, despois de haber recuperado un novo balón en defensa. 7 metros, falámoslo todos os días, somos aburridos, pero que difícil é defender a un xogador co punto de gravedade tan baixo como ten Diego Antelo. Sobre todo xogadores tan altos como son Pablo Casal, Figueiredo, que levan uns centímetros de diferencia en altura. Diego sabe aproveitar ese punto a favor, baixa moi ben o centro de gravedade, é moi directo nas súas fintas e saca moitas cousas positivas en ataque aí Diego. E logo dese gol de David García Pichel volve o máis 7 ao marcador. O lanzamento agora que se vai arriba de Pablo Casal. Pablo Casal aí que se lle deixas chegar con 3 pasos a 7 metros e medio, aí é complicado, aparte non había colaboración de blocaxe. Antonio creo que contaban con que fora o pase a Pablo Vidal, David quedouse abaixo, pero Pablo Casal puido sacar ese lanzamento e desde aí é difícil para Antonio poder deter ese balón. Agora a boa circulación que está habendo con moitos movimentos, aparece o Oco, vai selle fora. Pero ben xogado, ben aí Diego Vega con esa circulación, arrastrou o seu defensor e puido penetrar Diego Antelo, pero sí, por mala sorte non puido anotar. E Pablo Vidal que estorbou xusto para evitar que lanzase con maior comodidade. Un toqueciño así para que tire un pouquiño desequilibrado e puido facer tamén o seu efecto. Tempo morto de Chapela. Sí, agora solicita tempo morto Manuel Fernández, tratando de que o seu equipo seguro se meta no encontro, non, de cara a ese treito final. Non creo que varíen moitas cousas no seu ataque, ao final repito, os seus puntos fortes é ese 2-2 de Pablo Casal co pivote, xa que si quedas co pivote ele é capaz de lanzar, ten que haber esa salida tanto do segundo como do central máis arriba, e o que quede co pivote poder superalo, porque si recibe ou Rubén ou Pablo vamos fastidiar, porque son xogadores con moito máis kilos que nos van a levar, e tamén vai ser outra acción un contra un de Rubén Figueiredo. Si que é verdade que nesta segunda parte non está tendo o protagonismo que sí que tuvo na primeira. Saleales tamén creo que son os seus primeiros minutos. Sí, así é. Salen defensor central aí xunto con David. Move xa Chapela, sae. Vai se emparexar aí con Carlos Varela, seguro. Que ven Antonio, chega David, sí, recupera. E a correr o Calvo Siria, e Alex Gómez movendo para Manu, quedase ya atrás o balón, xoga de novo Alex. Vimos como foi a acción, saliu Pablo Vidal desde o segundo alonxao, e nese momento tamén desdoblou este extremo dereito, e quixeron xogar ese 2-2 entre Pablo Casal e Pablo Vidal.
moi ben Carlos Varela seguindo con Pablo Casal, porque sabía que se quedaba con Pablo Vidal iba a ser máis complicado pois defendelo, e boa intervención de outra vez de Antonio. O Alex Gómez busca a guerra polo seu lado, non encontrou o Boco, vais arriba, pero hai golpe franco. Move xa Calvo Siria, Diego Antelo con Manu Méndez. Va para Alex Gómez, Alex que fai un gran mobilidade e pasos. E agora a contra non atopou, non viu claro ese pase Rubén Creo que Figueiredo. fixo un bo repliegue Manu ou Jorge, non sei quen foi. Agora sí que atopa con certa facilidade ao extremo, que era Iago Correa. E atopa o gol, ponse a 5 Chapela cando se cumpren ou cando se van cumprir, mellor dito, 14 minutos desta segunda metade. Sí, unha transición rápida de Chapela, así de primeiras non puido salir en contraataque directo, pero na continuidade chegou ese balón ao extremo que puido anotar e acercar un pouquiño máis a Chapela. Que ven agora circulando Siria. Vemos a Diego movendo con Manu para Alex Gómez. O lanzamento, que golazo. Vaya lanzamento, se acaba de sacar da manga. Que non contaba porque foi moi cerrado, pero sacou ese latigazo e gran gol que acaba de anotar ahora Alex Gómez. Ese xiro de muñeca que fixo non é para nada fácil, ni moito menos. Sobre todo sacouno con moita potencia. Gran gol por parte do lateral. Agora precipitouse Pablo Casal, pois o lanzamento Estaba fora. claro que eu sabía que iba a lanzar, porque deixouselle chegar. Sí que vimos era unha colaboración da defensa con Antonio, pero foille por fora. El gol de Diego Vega en contraataque, se non me equivoco. No. Sí, creo que foi. Foi Diego, sí, así foi. Foi Diego Vega o encargado de facer o lanzamento. Que bueno, levaba varios erros nesta segunda metade, pero agora sí atopou o oco e agora hai pasos. A contra agora de Antonio para Jorge Bouzas. E volve a máxima diferencia o marcador do encontro. Mais 8, 24-16 para o Calvo Siria. E agora sí que, tendo en conta que faltan 14 minutos, se lle poñen as cousas moi complicadas a un Chapela que necesita facer as cousas moi ben para rascar algo da súa visita a Carballo. Sí, la verdad que, home, sorprenderíame bastante, porque xa digo, vendo as sensacións de un e outro conxunto, pois viría, xa digo, vexo complicado esa remontada. E ainda por encima está Antonio como un auténtico animal baixo paus. Pero pasou o que comentaba antes, David e Alex cubriron o lado dereito de Antonio, e Antonio estaba con todo no lado esquerdo. Ao final, dobles. Creo que foron dobles. Eu a verdade é que nos tapou a barandilla que temos aquí diante. Caiu o balón e despois volviu a botar. Aí vemos de novo a Pablo xogando con Pablo Vidal. Hai defensa interior, así o sinala. Claro, aí vamos fastidiados, como nos quedemos detrás deles. Ao final acaban, teñen forza para xirar, ou hai axudas, ou senón, pois mira, o penalti ou será o propio Pablo Vidal o encargado. Agora sí que Antonio non foi quen de deter. Non sei se desde aquí pasoulle moi cerca da cabeza, foi con todo abaixo Antonio. Antonio que se retira da pista para dar saída ao juvenil Darío Calviño. Tamén entra Gabriel en vez de Manu Méndez. Un Darío que seguirá sumando minutos nesta categoría. Minutos que llevan vir moi ben, xa que hai un salto importante desde xuvenil xa a primeira nacional, e todo o que sea, pois xa adestrar xa todo, xa suma, pero sobre todo competir
en partidos pois vai sumar moito máis para que se vaya mellorando, vaya collendo experiencia para no futuro ser un xogador importante para o Calvo Siria, espero. Sí, porque al final estes temas saben... Si non marchan con él. Claro, ou tamén tema estudios, como pasan moitos xogadores desta canteira. Caso Dani Mayo, que é o máis cercano que temos nas últimas tempadas. Vamos, que a tempada pasada estaba aquí, esta tempada pois ten que xogar en Luceros por tema de estudios. Aí vemos a Carlos, o gol de Carlos. Final, sí, temos a Coruña está cerca, Santiago está tamén máis ou menos cerca, pero tamén hai que saber que é moito tute. Eu sí que xoguei un ano estando vivindo na Coruña, cando estudiaba na Coruña, e faise duro porque entrenas 4 días a semana, despois viaxar, a verdade que é complicado tamén compaxinar para o tema de estudios. Ao final tamén, se depois o que tens que estudiar está en Vigo ou así, xa complicadísimo, pois lógicamente non vas a xogar aquí. E víamos a Darío que estivo a piques de ter ese lanzamento, pero finalmente acabou entrando. E move xa o Calvo Siria. Diego move con Gabriel. Ahora xa creo que tanto un equipo como outro pois xa se está como deixando ir. Estás esperando a que chegue un minuto 30, non? Que sí, dá esa impresión, non? A pesar do señor este que temos aquí na banda non lle gusta ni moito menos a relaxación. Non, porque ao final tamén hai que mirar no futuro. Unha relaxación pode ter malas consecuencias, un mal golpe, unha mala caída, sobre todo para seguir entrenando, seguir probando cousas, e queda tempada, quedan opcións matemáticamente. O Xoar empatou, ganando hoxe, pois recortamos un punto, é o que marca o límite para xogar a fase de ascenso, e mentras haxa posibilidades, pois entrenar duro, xogar duro, e hasta que acaba a tempada. Que ben, Alex. Leva varias accións de mérito o importante que pille sensacións. Alex estuvo moito tempo parado debido á lesión que tivo, van vir ben estes minutos, recuperar sensacións tanto en ataque como en defensa, de competición, e de momento as accións, como ben diz, moi positivas para o equipo e máis para ele, sobre todo. Ahora o lanzamento de Pablo Casal a Madeira, sae xa a correr o Calvo Siria, entra Mario moi libre pola zona central, e agora sí, máis 9, máxima diferencia do encontro. Que non sei cantos contraataques levamos no partido, pero debe ser os partidos desta tempada que máis goles de contraataque estamos a facer, debido pois ao mellor a esas rexeites que permiten pois correr xa directamente, ou recuperacións xa desos pases que están buscando o pivote. A verdade que levamos bastantes goles de contraataque tanto en primeira como en segunda oleada. Aí vamos fastidiados. De novo hai defensa interior, 2 minutos para Carlos. E hai 7 metros, quero entender. No, 7 metros creo que non, sí, non? Sí, había defensa interior de... No, o golpe, ao final o Xiro despois hubo axuda fora da área de David ou de Alex. Pues non, asinaban golpe. Sí, eu creo que xa me parecía. Pero bueno, que comentaba, si quedamos detrás de Pablo Vidal, complicado. A ver como solvente esta inferioridade o Calvo Siria. Vemos aí a Gabriel un pouquiño avanzado, non? Sobre esa liña de 4, agora xa non, a piques de recuperar Alex. E agora sí que hai defensa interior. Defensa interior de Pichel, de David. E volverá Pablo Vidal a lanzar os 7 metros. Vemos a Pablo. Enganou a Darío. Darío que sale moito, a casi 4 metros, a verdade. Está se arriesgando a unha vaselina. Hasta, creo que o pensou polo xesto que fixo Pablo Vidal. Que xogará coa portería baleira como nos ten acostumados o Calvo Siria nas inferioridades. Chapela que cambia a defensa,
5-1, con segundos moi impresionantes. Xoga Mario para Gabriel que trata de 2 minutos. Sí, así o recoñece Carlos Fernández. Foise dele, el quedou enganchado, seguiu agarrando, 2 minutos clarísimos que xa o propio xogador o recoñeciu. Volve a igualdade Igualdade, pero bueno, ao retirar o porteiro estamos en superioridade. En canto a pista, falamos. Que ben, Alex. Moi ben tamén aí ese movimento de Carlos Martín Isasola. Contaban con ese cruce que sacaran a Carlos. É moi ben Alex que botou e puido penetrar só. Grandes minutos de Alex Gómez no partido. Sí, do máis destacado desta segunda metade, sen dúbida, Alex Gómez. Que ben Darío. En contra sensacións Darío tamén con esa intervención. Se recupera o excluído o conxunto local. Está xogando en inferioridade Chapela. Moveales para Diego, circulando agora o conxunto local. Que ben. Para unha coa cabeza aí Lois. A verdade é que a xogada foi moi completa. Finalmente pois Lois evitou o gol. Como ben dicíamos, pois xa o partido vai perdendo intensidade debido ao marcador. Hai golpe franco. Vemos aí a Adrián Dubra tratando de facer que non se desconecten os seus. Agora Darío coa axuda de Carlos mete o pase, precipitouse un pouquiño Garramete Carballés. Non lle dou altura, a dirección era boa, pero non lle dou altura, un pouquiño máis forza. Iba solo Carlos. Volve a igualdade a pista. Xoga Carlos Fernández para o pivote. Como ben dicías ti, difícil defensa. Sí, si te quedas atrás, date por morto. Sobre todo si estás en 6 metros. Antes na de Carlos Varela estaba en 7, 7,5 e sí que foi capaz de girarse, pero rápido foi a axuda, pero como estés en 6 vas fastidiado. Destacar a xuventude do equipo ahora na pista. Creo que, se non me equivoco, máis maior, por así decirlo, entre comillas, a Carlos Guisasola con 24 anos. Sí, fala moi ben do futuro que ten este equipo e do ben que traballa este club, da cantidad de xogadores que está a sacar. A media, como ben dicía, moi baixa, idade agora mesmo na pista, pero un nivel moi alto, a media de idade. Sí, por suposto, nivel altísimo. Que ven agora o lanzamento. A verdade que fai serar, sin Manu, sin Chimpo, sin David e Jorge, que si son os máis veteranos. Este que se prepara, que non é outro tampouco, xuvenil, ainda vai baixar máis aí a media. Que ben Darío. Move xa Calvo Siria. Mario con Diego con Alex movendo para Mario. Hai golpe franco e xa ingresou na pista. Julián por Diego Vega no extremo dereito. Que ven agora Alex. Que partidazo está a facer Alex no día de hoxe, A verdade que todas as accións moi positivas. A verdade que moi bons minutos nesta segunda parte
de Alex Gómez. Bueno, restan 2 minutos y medio. 10 arriba. Balón ao extremo donde aparece Iago Correa. Non sei se tocou Creo Darío. que non, creo que foi con todo abaixo, pero quixo tirar o corto, o extremo e foille fora, creo. Non sei se chegou a tocar algo Darío, a verdade desde aquí moi ben non o podemos apreciar. Move xa o conxunto local. 2 minutos para a conclusión. Alex Gómez. Golpe Sí. franco. No, pasos. Si non pasos. Sí, ao final quedou colgado, viulle moi ben a finta e acabou caendo e facendo esos pasos. Moi ben Pero bo ese repliegue de Mario repliegue de Cancelo Mario, ahora. así é. Para evitar que o balón chegase a Marcos Serrano, que xa encaraba a portería. O Carlos Fernández movendo con Carlos Ferreira. Carlos Fernández para David Figueiredo, balón arriba. Bueno, Pablo, cando resta pouco máis dun minuto para a conclusión, victoria, digamos, sinxela de Calvo Xiria. Sí, a ver, Houbo momentos, pero partido moi serio do Calvo Xiria xa desde o inicio, aproveitando esos erros de Chapela para correr tanto en primeira como en segunda oleada e pouco a pouco foi collendo esa distancia, esa diferencia no marcador e despois esta final, salvo creo que cando se acercaron a 5 un momento, pois cuidaron poñer as cousas un pouquinho máis duras, pero bueno, superon rapidamente recuperar un par de balóns e poder outra vez pillar esa diferencia de 9 como é agora, e o partido a verdad que é moi tranquilo. bueno, e agora ese gran gol de Carlos Ferreira. Segue o Calvo Xiria no que pode ser casi seguro o último ataque do encontro. Restan 20 segundos. Veremos como remata o resultado final. O que sí é seguro é que os 2 puntos se quedan en Carballo. Recurta un punto o Calvo Xiria de cara a esa fase. Hai que pensar niso, é o que marca o de poder acceder á fase, que é o obxectivo. Pensamos que, bueno, empatou o Ar, nos ganamos, acercámonos a un puntiño e hai que, hasta que o digan os números, hai que seguir intentando. Estou seguro, conocéndoos, que así vai a ser. Pa semana temos unha saída complicada, vamos a Tejina a ver que podemos sacar dali. Esperemos con a vitória, pois xa digo, pa seguir pois gastando esas opcións que quedan por meternos aí outro ano máis. Bueno, rematou o encontro co resultado de Calvo Xiria 31, Rodosa Balonmán Chapela 21. Despedímonos ata dentro de 2 semanas. Pablo, como sempre, un placer contar contigo, estar aquí ao teu lado e seguir aprendendo como día tras día. O placer é meu estar aquí unha semana máis, vémonos en 15 días. Tamén quería decir, desexarlle toda a sorte do mundo a Chapela. A verdade que é un histórico do balonmán galego, está nun ano complicado, apostaron por xente de autonómica, do seu filial. Sí que incorporou ahora a media temporada Pablo Casal, pero é verdade que é Pablo Casal, Rubén, Figueiredo, pero ten as cousas complicadas. É verdade que despois de tantos anos loitando contra eles, é que é verdade que dói un pouco velos aí, pero bueno, desexamos tamén toda a sorte do mundo e po que resta de tempada. Bueno, pois o dito, señores, rematamos la retransmisión, despedímonos hasta dentro de 15 días, como sempre, un placer estar con todos vostedes. Hasta logo. Adiós.